Nesta primeira fase o que se vai facer é a rehabilitación do tellado, que é mediante un convenio que temos ca Deputación da Coruña por un importe de 120.000 euros que vai permitir acondicionar o tellado do edificio. Sí, a parte antiga do Pazo Marquesa vaise rehabilitar tal como era, unha recreación o máis aproximada posible a como era. Sorprendente, non? O estado de conservación da madeira, hai que recoñecer que a madeira boa, era o Pazo da Marquesa, non era a casa dun labrego, e tiña boa madeira. Está deteriorada nos sitios onde entraba auga e vais aproveitar un porcentaxe alto de tellas para que sexa o máis parecido posible como era o tellado. Os usos, o que temos decidido xa agora é destinar a parte antiga do Pazo Marquesa á sede do Concello. Temos para este ano un convenio pendentes de firmar un convenio con o Ministerio de Cultura por un importe de 500.000 euros que vai permitir case acondicionar de todo a parte antiga do Pazo Marquesa.